Son Caje, Montilla, que da Asociación Cultural, e que vos vamos a explicar de que vai ir a Algarabía deste ano. Bueno, Algarabía, como sempre, como sabedes, é unha festa que en principio que se trata de lograr a participación de todo o mundo, daqueles, o sea, facer unha especie de palestra na que a xente que pinte pois poda expoñer as súas obras, a xente que fai música poda, bueno, demostrar o seu arte, non? Intentar involucrar a todos os sectores de Lalín de forma de facer unhas festas que sean creativas e ao mesmo tempo, sobre todo, de animación de rúa, non? Entonces, bueno, levamos, inda que esta é a 17ª edición de Algarabía, empezouse a facer Algarabía fai 19 anos por unha iniciativa daquelas do colectivo Viravolta, e cando se formou a Asociación Cultural, pois fixemos que esta festa fora o buque insignia de todas as actividades que nós facemos este ano. Para este ano, como sempre, gracias ao patrocinio do Concello de Lalín e aos nosos recursos, montamos unha edición de Algarabía que vai ser 3 días. A Algarabía empeza o venres e matamos o domingo co San Xoán polo medio, que é unha das festas que dentro da filosofía da Asociación Cultural pois, se quere potenciar como festa popular. E, bueno, todos tedes o programa de actos que, en principio, se non se varía, vai ser máis ou menos o que está aquí agora posto. E, bueno, empezamos agora xa carteles polo pueblo na que se chama a participación para a exposición no parque, que é o espacio central onde se desenvolven os actos da Algarabía. A exposición do parque é unha cousa moi importante porque de crear un ambiente festivo no que casi todos os actos van integrados ali. A tal fin, pois, intentamos contar non só coa colaboración dos pintores de toda a vida do Deza, sino apostar tamén polos novos valores, por a xente que está facendo manualidades, etc. etc. Para calquera persona que queira participar, ten que saber que o único que ten que ir é polo Centro Social da Terceira Idade, levar ali as súas obras, ali ter que firmar un recibiño para nós poder facer un... Vai estar desde o venres á mañá hasta o domingo 24 á noite, que é cando se retira a exposición. E logo despois a xente, os millores cuadros ou unha selección de todos os artistas vai a participar nunha exposición colectiva que se vai a facer aquí no Barriga Verde, que vai a empezar o día 25 e que seguramente pois será hasta o día 15 do mes que ven. Entonces, como todos os anos, vamos a empezar a Algarabía co acto que é o cambio de nome da Plaza das Pipas de Plaza de Calvo Sotelo por Plaza das Pipas, que é o inicio e arranque de Algarabía. Bueno, hai cantidad de cousas, non vamos a decir todas, porque senón estaríamos aquí bastante tempo, pero temos algunha, aparte de todas as colaboracións de todos os músicos, tanto da banda, dos músicos folkis, dos gaiteiros e de toda a xente que vai a tocar, temos algúns actos que en principio van a ser bastante importantes e que esperamos que resulten divertidos. Un primeiro acto que podemos aquí intentar resaltar será que vamos a ter, dentro dos apartados de xogos que facemos sempre para nenos, non? De xogos populares, este ano vamos a intentar involucrar as persoas que están na residencia de ancianos, a xente moi maior, que por medio de Celso, que está traballando na residencia, vai intentar montar unha serie de actividades na que os xogos aos que xogaban eles cando eran desde moi novos, non? É unha especie de acto ou espectáculo que en principio é difícil, non? Porque integrar moitas veces a xente maior ca xente nova ou é moi fácil ou é moi difícil, non? Pero creemos que tanto a xente maior saca cousas por ter algo distinto que facer nese día, síntense útiles e ademais os nenos poden aprender bastante do que é o traballo ca xente maior. Despois, bueno, temos durante toda a tarde do venres temos unha serie de actos desde un paseo musical pola exposición amenizado polas mezclas de Guille DJ, que ainda non o sabe que vai a participar, pero bueno, xa se enterará. Logo despois temos desde as 7:30 hasta as 9:30, e as probas de sonido do festival nos deixan, pois vai unha gran cantidad de artistas, desde o Ars Percutio Ensemble, que son os percusionistas do conservatorio, hasta 2 conciertos, un de flauta e guitarra e outro de flauta e tuba, e despois temos un pequeno concierto acústico de un grupo folky que se está montando aquí en Lalín, que creo que se actuaron algunha vez, que son os Ordalía, que a ver se dan chegado. Ás 9:30 temos o gran concierto da Algarabía rock, pop e tal, no que sempre lle damos a oportunidade aos rapaces novos que están empezando de ter unha amplificación e poder amosar o que saben. Empezaremos ás 9:30, non sabemos cando acabaremos porque creemos que son 6 grupos, entonces pois pode ser que estemos hasta as 2 e algo da mañá.
vai haber barra e vai haber toda a festa que nós podamos. Despois empezamos cos 2 días, digamos que son máis densos, que son o sábado e o domingo. O sábado, como acto máis salientable, que aproveitamos as cámaras ahora para anuncialo, é que temos un primeiro gran campeonato de pañuelo para carrozas, na que a Asociación Cultural O Naranxo este ano vai intentar afianzar o campeonato de pañuelo para carrozas como un dos actos de Algarabía, e que mellor que a Asociación Cultural O Naranxo pois desafíe desde aquí a Corporación Municipal a un campeonato de pañuelo. Entonces, con un vermú incluído, o que perda paga. Vamos a mandar un guante de desafío ao señor Crespo, que xa en conversacións que tuvemos con el outro día, reíndose moito, dixo que aceptaba o desafío. Nos tomamos a palabra, entonces recibirá o guante de desafío e esperamos que ele, unha selección da súa equipo, pois aparezca o sábado diante da Taberna do Matelo, da Taberna da Plaza, para o primeiro campeonato de pañuelo. Logo, despois vai amenizar a sesión Vermú unha gran orquesta que é a Vermú Session Orquesta, que é un grupo bastante conocido aquí de Lalín, pero que se disfraza para ese día porque vai dar un concierto acústico. Ás 4:30 temos xogos para os nenos tamén. Despois temos un campeonato de pintura artística. Logo vamos a presentar temos a entrega do primeiro premio do concurso de literatura urinaria, que polos váteres de Lalín xa hai os paneles postos para que a xente poda participar cas súas mellores creacións. Vamos a editar unha especie de libriño cas mellores creacións que se vai a presentar o primeiro día que do inicio da Algarabía, cunha nova reedición da revista Trapa, que sempre decimos que se fai na Algarabía, pero ao final nunca se sale, entonces vamos a intentar que este ano sí que se faga. Logo, despois, temos un concerto dun cuarteto de saxos, temos un número de contacontos, despois temos unha actuación de músicos de folk que dixeron que tamén iban vir, e ás 10 da noite, outro dos actos fuertes da Algarabía, que son as lumeiradas de San Xoán. Este ano vamos a intentar facer as lumeiradas de San Xoán aquí cerca do Parque do Pontiñas por dúas razóns. Primeiro, porque é un sitio moito máis pechadiño que non o campo da feira, que sempre é bastante inhóspito para estas cousas, e despois porque seguir a tradición de facer as hogueras no barrio de abaixo, cousa que últimamente os do barrio de abaixo non estaban facendo, e nós pois creemos que este ano vai ser un bo sitio facelas aquí. Estamos pendientes de que o Concello dé os permisos necesarios para poder facela aquí. Van vir os Dame Lume de Bandeira, vamos a estar os Froitos do Deza e outros músicos máis dixeron que van a aparecer. Conseguimos sardiñas a bo precio, porque as sardiñas van a ser gratis, xa bastante mérito ten que as conseguíramos. Con eso acabaremos esa noite de festa. O domingo temos, pois, a mañá volvemos outra vez ca exposición no parque, temos diante da Taberna da Plaza un concerto de un músico, Antonio das Pontes ou Antoni Pontí, como o seu espectáculo indica, que vai tocar un Hamel Dulcimer, un aparello que non é moi conocido, non? Pero que é moi bonito a forma de sonido e o concerto que pode dar. Temos tamén toda a tarde outra vez xogos para nenos. Ás 5:30 vamos presentar a reedición dun libro que estamos facendo da Asociación Cultural Naranxo, que é o libro de Valenzuela sobre os contos do Naranxo. Despois temos un cuarteto de clarinete. Ás 7:30 aquí o amigo Tromboni vai a intentar novamente facer un número de malabares. Ás 7:30 volven os Cotarelos Wings despois de 5 anos da Algarabía, sin estar na Algarabía. E ás 10:30 temos o inicio do espectáculo final da Algarabía, que é o espectáculo encima da estatua de Loriga, na que dividimos as persoas en dous bandos. Van recitar unhas persoas polo bando dos poetas. Hai dous grupos de música que van a facer un pequeno número, e despois tamén temos como número especial a Uxía Pedreira e Olga Nogueira, que creemos que van a representar un número espectáculo sobre a condición da muller no espectáculo galego. Iso foi o que nos dixeron, pero pensamos que pode estar ben. Ás 12:30, para remate da Algarabía, vamos ter un gran bailongo no Parque de Loriga, amenizado por o increíble Pachi, con o Parque de Loriga cas luces apagadas e a luz das velas, e entonces esperamos que todo o mundo se traiga a súa moza, seu mozo, o marido ou aquela persona que lle mole para poder botar uns bailes. Con estas cousas que pasan sempre na Algarabía, pois máis ou menos este é o programa.